De colexio en colexio, fomentando o hábito da lectura entre a rapazada. Esta furgoneta tivo hoxe unha completa xornada percorrendo varios centros educativos de Vilagarcía. A iniciativa forma parte do programa Cidade de Libro que organiza o Concello. É un libro sobre rodas, por decirlo de alguma maneira, é como unha representa dentro pois como serían antes as antigas bibliotecas, non? Que ten moito que ver evidentemente co tema relacionado co camiño. De feito, aí dentro fálase tamén do códice, que digamos que foi a primeira guía Michelin de historia, porque era onde viñan anotacións de sitios onde se podía parar, onde se podía comer, etcétera, etcétera. Porque a tradición xacobea e os libros van da man nesta cidade do libro. Nos colexios ese vínculo tradúcese en contacontos nos que os peregrinos, o camiño e todas as súas lendas únense nunha actividade segura pensada para os máis pequenos. Nos coles tamén estamos facendo unha animación cos máis pequenos, de contos relacionados co camiño, un pouco para que a rapazada e a non rapazada sexan conscientes da sorte que temos, da riqueza que temos, co todo o que está relacionado co Camiño de Santiago, e ao mesmo tempo o nivel da literatura que tamén está relacionado co nivel do camiño. De xeito paralelo e por grupos reducidos, os nenos e nenas van pasando pola furgoneta onde descobren a orixe das publicacións e da tradición literaria de antano. Hoxe en día todos cando falamos de libros, xa sabemos, pensamos incluso agora os rapaces pensarán en que se fan por internet directamente, pero antes as conexións eran moi malas, e as imprentas eran unha barbaridade o tempo que investían en facer unha folla dunha páxina dun libro. Pareceume escoitar antes que tardaban como un ano en facer unha páxina dun libro. Quero pensar que os libros eran todos moi pequeniños. E estas cousas, se lles contase a todos os rapaces. Ademais de no colexio de Vilaxoán, o libro con rodas estivo esta mañá nos centros de Rubiáns e Alomba. Nos vindeiros días fará parada tamén na Compostela e na Peixería. O resto da programación de Vilagarcía, Cidade do Libro, tamén continúa, aínda que con varios actos aprazados por mor do mal tempo.